Cada día tráenos máis palabras. Isto é un desastre. Palabras fermosas. Que pena tiralas ao pozo do esquecemento. Palabras tristes. Eu cantaríalles unha canción antes de desfacerme delas. Non sei como poden vivir sen palabras. Que triste é ver como morre unha lingua. Bolboreta ao pozo. Piollo ao pozo. Tixola ao pozo. Morriña ao pozo. Xa verás cando a xente non poida fritir un ovo na tixola, porque non lle saben o nome de cada cousa. Lembranza ao pozo. Pesadelo ao pozo. Fouciño ao pozo. Gaiteiro ao pozo. Queridas musas, aquí lles traio as últimas palabriñas que pesquei. Non pode ser, pero se aínda non botamos no pozo as que nos trouxeches a semana pasada. Están por todas partes, xa ninguén as quere. E non será que as anda roubando? Véxoche unha pinta moi sospeitosa. Non sei eu a que me recordas. Faiado. Los Trevos. Villa. Parafuso. O lóstrego deu no faiado e fixo romper o parafuso da billa. E que gaña vostede xuntando as palabras que outros non queren? Dáme pena deixalas ir sen usalas por última vez. De nada lle serve, non dou abasto a metelas na gaiola. Non podo crelo. Onde estará aquela mestra que quería ser poetisa e nos chamou pedíndonos palabras? Sei que vai mercar outra lingua máis suave e agarimosa. Pero ti non escoitas a suavidade e o agarimo das palabras que cantan as musas? Esterco. Peido. Bosta. Zurullo. Que quer que lle diga? Esas non soaron precisamente agarimosas. Todas as palabras son fermosas, non importa o significado. Ademais, has de dicir ti que as vacas non fan esterco? Pero se xa non hai vacas. E logo, de onde sacan o leite? Do supermercado, de onde ía ser? En fin, como se nota que é unha musa? Non me fagas a pelota, rapaz. E vaite, que me dan arrepíos cada vez que te vexo. Eu voume cando vostede queira, pero creo que se esquece un detalliño, señora musa. Xa sabes que non temos cartos, que queres que che dé? O que quero é que me ensine a falar ben. Son vendedora e necesito convencer a xente de que me compre os produtos que vendo. E que vende vostede? Iso non é o que di, señora. Pois se non mo di, non podo axudalo. Se non me dá o que lle pedín, non volvo. E deixarei que as palabras se perdan polas rúas, que se queimen o lume, que se atropelen os coches, que... Cala xa! As palabras son froito do noso traballo. Anda, pero se total as van tirar ao pozo do esquecemento. Do esquecemento das persoas, mais para nós están sempre aí. Quizáis algún día queiran recuperalas. Non creo, pero a mí se non me dá o que lle pedín, non volvo. Tome, aquí ten a miña receita de elocuencia. Tome unha cullerada pola mañá e outra ao mediodía e ampliará bastante o seu vocabulario. E a da noite é a máis importante, porque está cargada de morfoloxía, sintaxe, fonética, fonoloxía. Esta toleou, que estará a dicir? Estame prestando atención. Mire que se non segue as indicacións, os efectos secundarios poden ser moi perigosos. Sí, moitas gracias por o xarope. Que negocio vou facer con esta lingua abandonada? Nenas, non podemos deixar que esta lingua caia no pozo do esquecemento. E que podemos facer nós? O noso traballo é darlle palabras a quen as pida, non a quen non as quere. Teño que discorrer. Non sei. Xa sei. Irei ao mundo dos humanos e fareime pasar por unha vendedora de palabras. Unha vendedora de palabras? Iso dixen, nenas. Venderei palabras en cucuruchos de papel, como se fosen churros. Imos contigo! Non, que sodes moi cativas para ver o mundo dos humanos. Non vos ia gustar nadiña. Déixanos ir! Déixanos ir! Está ben, pero deixádeme facer a min. Comezaremos por visitar o mundo dos humanos, porque nunha escola sempre ten que haber palabras. E números. Pero os números apréndense con palabras. Aí falaches, só. E esta lingua é fermosa para aprender números, así que metedes todos no cesto, que non se vos escape ningún. A facer cucuruchos de palabras. 19. Ao cesto. 500. Ao cesto. 80. Ao cesto. Moi ben, nenas, moi ben. Estrelaque. Ao cesto. Herbedeiro. Ao cesto. Pavea. Ao cesto. Moito, Bubela. Ao cesto. Moito me gustan estas palabras, pero tamén temos que meter verbos, adxetivos. Esos moitos ti que nós aínda estamos en primeiro de primaria non sabemos. Iso, que non sabemos falar tan ben como a ti. Perdoade, pero ás veces esquézome de que aínda sodes unhas cativiñas. Aquí hai máis dunha palabra. Isto é unha canción con moitas palabriñas do mar. Cantámola para que vayan caendo ao cesto as súas palabras. Eu toco a lira. Eu a frauta. Boa idea, cantemos todas. Bos días, nenos. Bos días, mestra. Hoxe imos comezar con matemáticas. Xenial, gústame as matemáticas. Sempre facemos matemáticas a primeira hora. Eu dúrmome coa que non entendo nadiña. Pero se ti andas dormida toda a mañá. Non te pases comigo, eh? Eh? Non discutades. Eu escribo os números na pizarra e vós escribídelos en letra no voso caderno. Moi ben. Eso non deixa de ser matemáticas. Ensalada rusa de números e letras. Copiade. Sofía, xa acabaches? Eu estes números coñézos, pero non sei como se chaman. Espera, oh, que teño na punta da lingua. Como era? Espera, non mo digas. Non me sas nin con faltas de ortografía. O lápiz non me vai. Nenos, estes números son moi fáciles. Deixadevos de parvadas e escribimos. Pois eu non me acordo. A min pásame o mesmo. E a min. Está ben, vounos escribir eu. Pero, que pasa? O lápiz non vai, non quere escribir. Mellor o teclado, por fin. Está ben. Iso xa me gusta máis que matemáticas. Pero que me pasa? Non son capaz de dicir unha palabra. Isto éche moi raro. Non nos imos asustar. Vou coller un libro e facemos un ditame. Nos libros está todo escrito. Só teño que ler, aquí non me faltarán as palabras. Léanos aquel poema tan bonito da moza que chora porque deixou o mozo. Se iso che parece bonito. Xa sei cal di, Sofía. A cantiga de Curros Enrique. Espera que busco. A ver. No xardín unha noite sentada. Sí. O reflexo do branco luar. Sí. Unha nena choraba sen trégolas. Trégolas ou lugar? Trégolas. Que significa? Lágrimas. Lágrimas. Os desdéns O desdén. dun ingrato galán. Dun ingrato leirón. Galán. De donde? Galán. Paxaro. Páxaro. Leirón. Dun Galo. ingrato galán. Ah, vale, vale. Galo. Vale, relájate. Galo. E a... Pero que pasa aquí? Estánse a borrar as palabras ao libro. Vanse, desaparecen. Oh. Oh. Isto é cousa de meigas. Porque eu non creo niso, senón diría o mesmo. Bueno, seguimos. Adiante. Bos días, chámome Horacio e véñolles vender. Sinto, pero non estamos agora para mercar nada. E que vende vostede? No. E se aínda vendese palabras? Mais que iso, vendo linguas. Linguas de gato ou linguas de porco? Claro, nenos. Que significa iso de que vende linguas? O que hai, profe, vendo linguas para poder falar. Eu non quero mercar ningunha lingua. Eu só quero a miña lingua. Ah, é que se nos están escapando as palabras da lingua. Vanse, desaparecen, é como se nos las roubasen. É que a de vostede era unha lingua moi antiga e as palabras gastáronse de tanto usalas. As palabras non se gastan de usalas. Todo o contrario, canto máis se usan, máis brillantes están. Pois sabe que trágolle unhas linguas que brillan bastante. Mire, esta é moi doada de aprender. E por que é doada de aprender? Porque non ten acentos e non hai que aprender se palabras son agudas, graves ou esdrúxulas. Que chuli! Iso gústame, aforrar traballo. Moi ben falado, iso chámase economía de linguaxe. E non ten algunha máis? Dende logo que si. Aquí teño unha que son símbolos, todos son debuxiños. Cada dibuxiño representa unha palabra. Si, din que vai a ser a lingua do futuro. Nenos, non lle fagades caso. Que aburrida. Aburrida, aburrida, sí, aburrida. Aburrido, aburrido. Vou ter que tomar todo o xarope dun golpe para convencer a esta mestra de que me compre algún libro. Xa estou aquí outra vez. Díxenlle que non me interesan as súas linguas. Pero a iste que lle pasou? Acabáronse as palabras como a nós. Imos ter que rezarlle a San Antonio para ver se nolas atopa. Seica si, seica si. Iso dicía un poema que me gusta moito, pero xamais non lembro nin a letra do poema, nin o nome da poetisa. Vendo palabras, fresquiñas, moi fresquiñas. Palabras doces, palabras brandas, palabras salgadas, palabras douradas. Vendemos palabras para as mestras poetisas, para as nenas soñadoras, para os nenos fantasiosos. E a canto vende o cucurucho, boa muller? Hoxe tenas a bo prezo, cada palabra custa unha lima. Eu quero un cucurucho de palabras do mar. As do mar teño as eu. Toma. Maxía. Débesme un verso, nena. Unha forte maxía, meus cabelos ruxía. Ben, bravo! Eu tamén quero un cucurucho. E de que o queres, cativo? Eu quero un de palabras dos animais. Ai, esas teño eu, toma. Cati Pedro, Xoaniña e Escornabois. Moitas palabras colliches, eh? Vas ter que facer un poema. Vouno intentar. Voaba solitaria Xoaniña naquela bonita mañasiña, un escornabois perdeu o control vendo Cati Pedro tomar o sol. Bravo! Tócame, tócame, eu quero un de seres misteriosos. Toma, aquí. E ten cuidado porque poden ser perigosos. Lobishome e meiga. O lobisome comeu a meiga asada con manteiga. Bravo! Bravo! E que me di a mestra poetisa? Non quero un cucurucho dos meus? Se houbese un cucurucho de poemas. Todas as palabras poden ser un poema. Só ten que deixalas sentir co corazón. Pois deme entón un cucurucho. Non sei aínda se serei capaz de compoñer algo. Non diga iso, muller. Tome este que lle ha de gustar. Son palabras moi perfumadas. Papoula, chorima, carabel e margarida. Veña, anímese cun poemiña. Ah, a papoula e a chorima por ulir ben competían e o carabel e a margarida tamén moito recendían. Moi ben, bravo!. As palabras sempre estiveron aí, só que cando non se usan, sempre hai alguén que quere sacar proveito da situación. O vendedor de palabras! O vendedor de linguas! Xa nos parecía que non era aquel tío limpo. Eu non fixen nada malo, señoras. Cada un gaña a vida como pode. Coa lingua non se xoga, rapaz. Ímosche cantar as 40, xa verás. Música! Non se metan na educación. Non vega que lingua ten. Non se metan nas nosas clases. Home, deixenos en paz. Ei, home, non amoles máis. Que habemos de falar unha linguaxe de paz. Que habemos de falar unha linguaxe de paz. Nosa lingua é sagrada. Nosa lingua é un tesouro. Non se metan nas nosas clases. Oh. Deixenos por fin en paz. Ei, home, non amoles máis. Que habemos de falar unha linguaxe de paz. Que habemos de falar unha linguaxe de Saludamos ao público.